Hoxe tiña lugar a cuarta edición do Paseo da Saúde de Barbadas, ubicado na avenida de Celanova da Valenzá. Esta iniciativa enmárcase dentro da programación da Semana da Mobilidade. Os que se achegaron a visitar os diferentes expositores puideron coñecer de primeira man o traballo das entidades que axudan a enfermos de diferentes patoloxías, entre elas a FAOR, Alcer, Auria ou Edemper, por el a Seia Galicia ou a Asociación Galega de COVID Persistente. Esta iniciativa ten por obxectivo dar a coñecer e visibilizar o traballo das asociacións que atenden tanto as persoas enfermas como as súas familias. Con motivo do Paseo da Saúde, desde primeira hora da mañá, a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Barbadás instalaba unha carpa na avenida de Celanova para que nenos e nenas coñeceran o seu traballo e os materiais e vehículos que empregan nas diferentes intervencións nas que prestan axuda. A programación continuará este fin de semana. Mañá sábado haberá unha competición de deportes de raqueta nas canchas da Solaina a partir das 11:30 da mañá. Con motivo do Día Mundial Sen Coches, o domingo, día 22, o transporte urbano será gratuito.